Levo algúns anos escribindo e, bueno, son autor tanto de literatura para adultos como para nenos, para literatura infantil, como poesía. E, bueno, para esta lectura que me solicita a Asociación de Escritores, vou a ler un fragmento do meu primeiro libro, Finísimo Ponasás. É o primeiro dos relatos e titúlase O Cuarto Oscuro. Está precedido por unha cita dun relato de Julio Cortázar que di así: Me gusta tirarme boca abajo e oler la tierra, sentirla debajo de mí, caliente con su olor a verano tan distinto de otras veces. Se cadra un atopábase tan tranquilo, xogando os pistoleiros, ou as naves espaciais, ou a Tarzán de los monos, e ala, xusto cando un estaba sendo Tarzán e o neno Chita, e o Titó era o máis fero de todos os tigres e quería nos papar, e un tiña que amansalo, botándolle na caluga un saco de estopa, e deitaron o chan para que non se movese, pois de súpeto, de boas a primeiras, aquilo comenzaba a mandar os primeiros avisos. Primeiramente, o aire íase volvendo mesto e abafante, e comenzaba a facer unha calor desas pegañentas, que mesmo non se daba topado fresco en sitio ningún. O ceo ía trocando en unha cousa moura, moura, como chapapote, e os nuboeiros semellaban estar a piques de reventar dun intre a outro. Os paxaros silenciaban o seu engavilante rechouchío e as follas das árbores nin tan siquera baneaban. Era daquela cando aún comenzaba a esmagar así unha pesadez por todo o corpo, unha pesadez moi extraña e mala de resistir, que un só sentía cando aquilo estaba a piques de vir. A caluga íase atordando e semellaba como se un estivese preso nunha rede de suor e cansazo, sen azos de facer nada, nada máis que de estar sentado, sen tan sequera forza para xotar as moscas, e sen atoparlle chiste ningún aos xogos, así como medio aparvado de tanta calor e tanto fogo. Ao mellor, collíanos na buqueira da costa, que ali era onde mellor se xogaba todo, no Castiro Bello, que era oco por dentro e tiña as polas tan esgalladas e grandes que se quixésemos ata se podería facer nelas unha choupana como as de Tom Sawyer. Era onde tiñamos un anaco de olival raído que ás veces nos facía de liana ou de randeeira, e tamén era onde o papá deixaba o arado do monte e o gradón e a cisterna, que nos servían de naves intergalácticas ou de coches de carreiras e cousas así. Pois iso, se cadra ali estábamos, envisados coas nosas argalladas, e cando un menos o agardaba, aquilo aparecía xa preto do carregal.